Vigo e hoxe estamos en revistas. A nosa máquina do tempo, aquí temos a Rosalind Franklin. Onde naciches? Nacín en Londres en 1920. Estudaches? Estudiei a ciencia en Cambridge. Coñeciches na universidade? Conocín a Bragg, que me enseñou os rayos X. Usaches os rayos X? Para encontrar a forma do ADN. Boa investigación? Watson, Crick e Wilkins. Falos os que lle deron o premio Nobel. Si eso é verdade, que me roubaron a idea. Xa sabes por que a tua idea foi famosa? Si, grazas a min. Coñécese máis xen humano. Cando morriches? En 1958. Toca despedirnos. Algo que engadir, Rosalind? Si, a miña cita célebre. A ciencia e vida nunca se separa. Se queredes máis información, suscribiros ao noso canal.